estamos aquí na cociña para facer un flan dos de sempre, dos da casa. E ti nos dirás que vai levar este flan. Bueno, pois fíxate, temos aquí 600 ml de leite, que xa temos infusionada con uns anacos da tona do limón. Infusionada quere dicir que a puxaches aí a quecer ca tona do limón, non? Xusto cando empezar a romper a ferver, parámola. E aí deixamos que infusione un pouquiño e está. Logo temos, vamos a usar 3 ovos e 3 xemas de ovo. Moi ben. Temos o azúcar. Ovos de calidade. Ovos de calidade. Se non poden ser da casa, do mellor que atopemos. Quen poida facelo con ovos da casa cambia moito o conto, moitísimo. Correcto. O azucre, o caramelo, que é moi importante, que o caramelo podemos facelo na casa, que é moi sinxelo. Auga e azúcar, non? Si, máis ben azucre, con unha culleriña de auga e un chorriño pequeno de limón e xa está o caramelo. Pero tamén podemos mercalo e aforramos o traballo. Non complicamos. E logo a reladura deste limón, o que nos falta xa aquí, xo botamos no leite e o resto ímolo botar aquí para darlle ese sabor, porque eu recordo de facer estes flans co leite da miña avoa, que era leiteira, e cos limóns da casa. Mira, non me robe a ferramenta. Acabada de muxir da vaca. Home, eso era fantástico, sabes? E isto dalle un toque, me trae moitos recordos a eses flans que facía cando era rapaz. Deste con sabor a limón. Non hai nada como os sabores que nos levan á infancia. Home, mira, eu vexo a ti que hoxe estás moi parado. Porque non me eu non, hoxe non. Bótame o carameliño aí. Eu son parado de serie. Queres que cho estenda polo molde? Esténdeme por aí polo molde, xa que temos o caramelo aí, pois botámolo aí no molde, unha boa cantidade del. Ti dime cantidade e eu xa meneo. Ti bótalle sin medo como se fose pa unha boda. Si é pa unha boda, bota todo. Bota todo, bota. Veña, pois vai todo. Aí estamos. Aquí non hai miseria. Que non se dija que aquí vamos. Non hai miseria. En hora galega somos farturentos. Vou poñer isto por acá e agora doulle un meneito, verdade? Mentras eu vou ir xa cos ovos, mira. Aí, dun lado para outro, para que vaya por todos lados. Moi ben, mira que clase, mira que estilo. Aí, epa, 2, vamos botalas aquí, e 3 ovos por aquí. E agora faltan 3 claras. 3 clariñas. O sea, 3 xemas, perdón. 3 xemas. As claras son as que non vamos a utilizar. Neste caso, hoxe desbotámolas, pero con elas podíamos facer un merengue ou uns doces de coco ou de amêndoa, o sea, podemos utilizalas e, bueno, sin problema ningún. Casi che vou a dar un 6,5. Compañeiro, enfoca a miña obra de arte. Deixa Miguel, mira isto. Aí falta, e as beiras? As beiras xa chas fago eu, as beiras fago chas eu. Eu aí falta un pouco polas beiras, pero bueno. Polas beiras, queres que che meta polas beiras? Claro. Tío, que me queres é ter entretido, compañeiro, aquí. Quero que estés, mentras eu fago esta cousa, este sobremesa tan sinxela. Ese amoado, non? Mira, simplemente mesturamos, non batimos. Recordamos que aí vai azúcar, van os ovos tamén. Os ovos, as xemas a reladura do limón. Ben. Aí estamos. Ahora simplemente mezclamos así, non queremos batir, porque si batemos, facemos burbullas. Esas burbullas despois son os buratos que quedan no flan. E non deben de quedar buratos no flan. Van para o flan tamén. Ben. Tiro as cascas dos ovos? No. Vouche enseñar un truco con elas. Non as tires, faime caso. Cas cascas dos ovos? Cas cascas dos ovos, mira. Vou botar o leite aquí, pouquiño a pouco así, para que non calle o ovo de repente. Recordamos que é leite infusionado coas tonas do limón. Cas tonas do limón, para que teña máis sabor a limón todavía, con un limón da casa. Que delicadeza, Home, isto hai que facelo con cariño. A cociña é algo que hai que facer con moito cariño. Maraca machín. Bueno, esta sacamos ahora, esa tona. Que la tona non pasa nada. Aí está. Ben. Perfecto. Ahora busca a tona. Buscamos, bueno, se non botala, aquí está xa. Ben, ahora xa temos isto mesturado. Ves, esta espuña temos que intentar que non queden moitos globos aí, simplemente mesturar. E agora, temos o molde. Vamos a ir sacando por aquí estes cuncos. Para iso estou, ti pide por esa boca, Miguel. Mira, xa temos o flan. Botamos no molde este que botache no caramelo casi perfecto. Facelo perfecto, é para que non mo pidas. Aí, toma. Para que non me volvas pedir. E agora, para meterlo ao forno, vamos a cocelo ao baño María. O baño María quere decir que temos outra fonte donde imos a botar auga. Moi ben. Aí temos, moi ben, así. Xa ves que isto faise rapidiño. E agora, non mo movas. Ben o truco. O truco. Estas cáscaras, poñémolas a flotar aquí nesta auga, porque así, si cando este dentro do forno ferve a borbotóns,
con isto non salpica auga para dentro do flan. Que Unha che parece? maravilla. Aí temos. Non salta auga. Non salta auga para dentro do flan. Que ben. Pois agora, O forno, non? Imos a terlo no forno durante 50-55 minutos a 165 graus. 165 graus, perfecto. Moi ben. E despois dese tempo, imagino que... Facemos maxia. Xa terás un feito, non? Aquí facemos así maxia e xa temos aquí A malla da televisión é o noso mirade. fran caseiro co limón, con este sabor, estes oviños que, bueno, Isto dá gloria velo. E máis ten que dar probalo. Xa Non teño coller por ningún lado. É igual, eu vou bravo. Si non Eu vou proba, bravo. non está contento, Vou coller menos, porque se meto todo isto na boca, igual atraogo. Oh, Mira, a babiña toda. Lamela, isto está espectacular. Se te portas ben, igual despois vais hecho un cacho. xa veremos. Ben traballado.